Para que a xente que nos está vendo e que estamos falando dunha infraestructura vital non só para o Concello de Ribeira, senón para esta comarca, hai que dar algúns datos claros. Fíxense, o Concello de Ribeira adquiría no ano 2013 por 100.000 euros a parcela desta curva. No ano 2021, tras moitas voltas do señor Ruiz, eu mesmo como concelleiro da Corporación Municipal presentaba unha iniciativa que era aprobada por todos os grupos para ceder ou designar ese espazo para unha residencia pública de maiores. Eu quero lembrar que a proposta do señor Ruiz para ese edificio era o auditorio municipal, o conservatorio, a unidade de condutas aditivas, a sede do GAEM e un longo etcétera que non chegou a materializar ata que presentamos esta proposta no ano 2021. Eran vostedes, os membros do Partido Popular que hoxe se sentan aquí, quen asinaba coa conselleira de Política Social en novembro de 2021 a cesión dese espazo para construir unha residencia pública de maiores. Ano 2021. Os técnicos da Consellería analizaron esa parcela e non detectaron ningún tipo de inconveniente para a súa construcción. O 16 de maio de 2024 solicitaba a Xunta de Galiza a licenza para poder empezar a súa construcción e, por tanto, empezábamos cos primeiros trámites no Concello de Ribeira tan só 15 días máis tarde. Pois ben, dende maio de 2024 até maio de 2025, dende o Concello de Ribeira axilizáronse todos os procedimentos, todos, para poder albergar esa residencia pública de maiores no Concello de Ribeira. Todos. E todos os informes sectoriais eran favorables. E dende había un tempo levábamos agardando a que Augas de Galiza se pronunciase. Ben, para que tamén a xente que está vendo este pleno, aquí teño o proxecto técnico que achegou a Consellería de Política Social para construir a residencia pública de maiores. Aquí verán unhas liñas, e aquí ven a residencia pública. Ben, vou non poñer en máis grande para que se vexa ben. Esa franxa máis clariña é a que posiblemente podría estar afectando Augas de Galiza. Ben, pois ese é o plano de Augas de Galiza. Ese plano. Como ven, non afecta para nada a residencia pública de maiores do Concello de Ribeira. Non afecta para nada. Pero que, ademais, se vamos ao visor da demarcación hidrográfica Galiza Costa, é dicir, un organismo dependente da Xunta de Galiza, verán que esa parcela non vai ser afectada por augas, cando menos en 500 anos. Estamos falando de 500 anos. Pois ben, a pesar de que en 500 anos eso non se vai producir, podería Augas de Galiza achegar un informe favorable aplicando pequenas medidas correctoras como fai en outros lugares con canles e concas fluviais. É dicir, facer pequenos paramentos, pechamentos, algunha pequena gavia para desviar esas posibles augas, pero que ademais teríamos que ter en conta de que o nivel da auga tería que subir máis dun piso, porque ese terreo vai en desnivel. E, por tanto, a parte do soto nunca albergaría actividade residencial para os usuarios e usuarias. É dicir, serían almacéns e, por tanto, non afectaría un posible risco de inundación que, xa digo, non afectaría, cando menos en 500 anos, aos propios usuarios da residencia. Ben, pois, dende maio de 2024 até maio de 2025, dende a Xunta non se nos atendía ningún tipo de cuestión até que o Bloque Nacionalista Galego presentou no Parlamento pois unha iniciativa para pedir explicacións por esa demora á hora de realizar a residencia pública de maiores. Ben, nesa iniciativa podemos ver como se di que nos anos 22, 23, 24 ou 25 se recollen cantidades orzamentarias para executar a residencia pública de maiores do Concello de Ribeira. Se sumamos esas 4 anualidades, estamos sumando máis de 17,9 millóns de euros, cando a propia Consellería de Política Social dicía que esa construción ia valer 10 millóns de euros. E, ademais, gustaríame destacar as palabras da propia Conselleira de Política Social. Será un novo modelo de residencia, o quilómetro cero dese
modelo único, nun lugar idílico. Non o digo eu, dío a conselleira de Política Social. Pois ben, como lle trasladaban outros grupos, enterámonos o venres 23 polos medios de comunicación que a conselleira acudía a Ribeira a un acto que non nos convidou, a pesar de que levamos dende o ano 2023 reiterando constantemente peticións por escrito para que se nos reciba na consellería, non só para avanzar temas como a residencia pública de maiores, senón tamén para que se cumplan cos compromisos que se adquiriron aquí ante todos os veciños e veciñas de Ribeira, como materializar unha nova escola infantil. Ben, pois enterámonos pola prensa de que a Consellería de Política Social rexeitaba, supostamente, baixo argumentos fraudulentos, que ese terreo non podía ser o idóneo para acoller unha residencia pública de maiores. E aducían a modificación do Regulamento do Dominio Público Hidráulico que puxo en marcha o Goberno do Estado. Unha modificación que non entrou en vigor e, por tanto, non rexe a día de hoxe. E, por tanto, dende o Goberno Municipal, o que temos que facer é defender os dereitos e intereses dos veciños e veciñas de Ribeira. Espero, tamén, que dentro do Partido Popular en Ribeira sexan capaces de votar a favor desta iniciativa e lles diga ao seu partido que esa residencia é irrenunciable para o Concello de Ribeira, que debemos facer esa residencia custe o que custe. E se hai argumentos técnicos que nos poidan facilitar, non a través de roldas de prensa, senón a través de reunións serias, a través de canles oficiais, con técnicos da Consellería e do Concello de Ribeira por medio, pois estaremos dispostos a mirar un cambio de localización. E xa que, se hai cambios de criterios porque hai cuestións técnicas, esperamos tamén que a Consellería resolva os problemas que poida haber para comprar esa parcela. Pero, dende logo, este Goberno Municipal sabe que ten que defender os dereitos e deberes dos veciños e veciñas de Ribeira e tamén desta comarca e non vai renunciar a esa residencia pública de maiores. Está por ver se o Partido Popular vai cumplir con esa promesa e con esa palabra dada non só ante as eleccións municipais no ano 2023, senón tamén con ese acordo plenario que se suscribiu no ano 2021. Moitas grazas.